O Corsario, a Pillará e o Fixius fixéronse coa vitoria na regata Concello de Rianxo Trofeo Lidente, que viviu a súa 23ª edición. A pasada fin de semana bebiuse o final dunha nova edición da regata Concello de Rianxo Trofeo Lidente. Era a 23ª vez que esta proba se desenvolvía e as boas condicións meteorolóxicas propiciaron que se botara ao mar as preto de 20 embarcacións que participaron nas dúas mangas que se viviron o sábado. Ao seu remate, 3 veleiros conseguiron facerse co triunfo nas 3 categorías, o Fixius, o Pillará e o Corsario. As dúas series contaron con diferentes percorridos previstos polo comité, un barlovento-sotavento entre a boia de saída e a praia de Tanxil e a baliza das Promeri, e unha ruta costeira exixente cunha distancia de 9,9 millas. A clase ORCA estivo moi disputada. Nas dúas probas impúxose o Peperetes Nortemar, sen embargo, na xeral a vitoria foi para o Corsario do Yates de Villagarcía. O segundo clasificado na xeral foi o John Concón do Náutico de Portonovo e o terceiro caixón do podio estivo ocupado por Peperetes Nortemar de Regatas Galicia. O Camping Ría da Rosa do Náutico Arousa Norte dominou na xornada do sábado na ORCB, quedando primeiro nas dúas mangas disputadas. Sen embargo, na xeral ocupou a segunda posición por detrás da Pillará do club ribeirense, mentres que o terceiro lugar foi para o Ráfagas 2 do Náutico de Rianxo. En a clase ORCC, o vencedor foi o Fixius, do Regatas Galicia, que firmou 3 primeiros postos nas regatas que se disputaron. A prata foi para Orlando, do Arousa Norte, e completou o podio deste trofeo lidente o Galopín, do Náutico de Ribeira.